tanto os empresarios como o que a xente normal está a facer. A Asociación de Empresarios de Chantada organizou unha charla sobre a protección de datos en Internet. Unha xornada que asistiu moi pouca xente e iso que o tema a tratar era importante, xa que dende que saíu a lei, ainda son poucos os usuarios que saben como se debe facer. Mais de todo, o descoñecemento e o procedimento que teñen que facer. Primeiro teñen que levar a cabo unha inscripción dos ficheiros, facer un análisis dos datos que deben salvagardar dentro da empresa e despois, baixo un libro que lle dá todas as recomendacións de seguridade, que é o libro de seguridade, deben adaptar o que sería o seu negocio para non pasar máis problemas nese aspecto. E para todos aqueles que non acudiron, pedimoslle a Xavier que nos aconsellara que debemos facer para salvagardar os nosos datos na rede. O primeiro, eu recomendaríalle que visitasen o que sería a página web da Axencia de Protección de Datos, onde ali ten un montón de recursos aos que pode acceder. No caso, eles poñen un manual nos que o propio empresario pode tomar unhas nocións. Se eso lle fose complicado, claro, debe dirixirse ao que sería unha empresa especializada que debería ser o que lle levase a protección de datos para ter unha maior seguridade.